Do Dicionario da Lingua Galega, dirixida por Isaac Alonso Estravís e no que colaboramos 10 persoas máis, vou ler unhas cantas palabras das que fixen eu. Felo, substantivo masculino, 1. Máscara. 2. Máscara esfarrapada e suxa. 3. Máscara grotesca que acostuma usar unha careta de madeira pintada. 4. Personaxe que aparece coa cara pintada con feluxe e a cabeza coberta de ramaxe en festas que soen coincidir coa época da vindima. 5. Por extensión, algo fantástico ou horrível que produz temor. 6. Persoa desgreñada, semellante a unha máscara. Plural, xestos ridículos feitos coa cara para burlarse de alguén. Ferrado, substantivo masculino. 1. Medida de capacidade para áridos que se usa en Galiza, non sendo uniforme en todas as comarcas. 2. Medida de superficie empregada en Galiza equivalente a 4 ou 6 áreas, aínda que varía segundo as zonas. Mestre de ferrados, persoa que tiña unha escola privada e ao que se lle pagaba por cada rapaz un ferrado de pan. Incunábulo, adxetivo. Dixe do libro impreso até o ano 1500. Substantivo masculino. Libro impreso nos primeiros anos da arte de imprimir, até 1500. Coleccionaba incunábulos e libros raros da península. Latín incunábulo. Lenzol. Substantivo masculino. Cada unha das pezas de liño, de algodón ou de outro tecido que guarnecen a cama, unha sobre o colchón e a outra para servir de coberta. Latín linteolum. Letisimulazón, substantivo feminino, simulazón da morte practicada por certos animais, en xeral como autodefensa. O dicionario, que ten 120.000 palabras, foi publicado no ano 1986.